Bueno, hoxe chegámonos a Tacea para encontrarnos con Carlos. Que tal, Carlos? Moi ben, xa ves aquí, como sempre, Sí. no mesmo sitio, al lugar de sempre. Bueno, a Carlos hai anos que o coñezo e a verdade é que temoslle que dar as gracias porque nos permite entrar na súa casa. Vamos a ver de cero como se elabora esta maravilla de pan e poder chegar a todas as casas e ensinarlle a xente, vale, a valorar un poquinho máis este proceso artesanal e que ten que perdurar, que ten que ter un legado, non? Que ten que ter unha historia, Carlos. Por suposto, é un legado que nos deixaron os antepasados despois de tantos ciclos que levan pasado, desde o século XIII, pois non vamos tirar todo pola borda da noite para a mañá, senón todo ao contrario, mantelo e darlle máis vida se se pode. Sí, pois xa vedes, un pan que comezou no século XIII, no Mosteiro dos Eiras, se non me equivoco, certo? E que a día de hoxe perdura no tempo, así que vamos para dentro, que forneamos, non? Tú mandas. Adiante, A tua vámonos. disposición. Bueno, xa nos atopamos aquí, Carlos, dentro do forno. Entón, vamos a comezar, porque xa son horas para ti e hai que poñerse a funcionar, Sí, non? que se non empezamos a cousa vai ser jorobada, Pois veña, vai nos tardar. Tú vamos. xa sabes que isto vai con calma Sí, sí. e tranquilidade, E preciso o seu tempo. Exactamente. Se queremos que as cousas saian ben. como Dios manda. Entonces, vamos a partir de cero, varnos explicando o proceso todo, e mentras vamos charlando entre ti e eu, e vamos vendo o porqué desta maravilla de pan, e bueno, os beneficios e os prexuicios de comer outro tipo de pan, vale? Tu orde. Pois Lume, comeza. Bueno, pois comenzamos coa masa mai, Sí. aquí a temos, sabes que ten que ser un proceso como mínimo de 8 horas de fermentación, para que a súa descomposición despois nos acelere de forma lenta e tranquila o que é a fermentación da masa que vamos a elaborar e fabricar o pan. Ajá, perfecto. Entonces temos a masa nai, empezamos cos ingredientes. Vale, pois empeza cos ingredientes, e vouche preguntando. Veña. Bueno, comenzamos co trigo, Ben, utilizamos un trigo de certificación autóctona de Galicia, que é o trigo tremesino, Ajá. o trigo de ciclo corto, que nos trae o que é, digamos, a conservación, o sabor sí. do nosa que se elabora aquí auténtico da zona. Isto sembrase en abril ou maio e recolectase no mes de a finales de agosto, 1 de setembro. Que bo. Co cal nos colle todo o que é a luz solar que temos aquí en Galicia, Sí. a maduración é máis consistente, ten máis cerne e vai nos dar outro sabor completamente para que se pode ao pan. Ao mesmo tempo, tamén nos podese molturar ou moer en moinhos de pedra, como facemos, mentras que o outro, dadas as circunstancias e a pouca, digamos, maduración que ten, non é moi aceptado nas pedras dos muiños, posto que vai quedar ou ten que estar moi sequiño, ou se non vai nos quedar unha masa, Apelmazada. a pelmazada non nos vai dar o sabor que ten que dar ao pan. Que bo. Entonces moerse en fábricas industriales, martillos con martillos, entonces requeiman o tan e vai dar un sabor áspero e non moi agradable ao paladar. Por eso utilizamos o trigo tremesino, dicir que tamén ten certificación autóctona, Que bo. porque senón non se podría elaborar o pan de cea con el. Seguimos coa mezcla, Vale. e como dixen, utilizamos 3 partes de trigo Sí. e unha de fariña de fábrica, que é o que vai dar o volumen ao pan e esa a precio á vista para que o consumidor lle poda apreciar como a elaboración do pan de cea. Vale, pero esta segunda fariña é nosa autóctona daqui ou é de fora? Esa é unha fariña de fábrica. De fábrica? É, Son de Castilla, trigo de Castilla? Sí, pero ten que ser tamén 100% natural. E utilizamos unha fariña de gran forza especial, posto que o trigo, como dixen, vai dar sabor e vai dar conservación, pero ese volume vai dar a fariña especial que estamos utilizando aquí, porque nos alcanza unha W hasta de 480, cando leva 15 ou 20 días de reposo, pode chegar incluso a 500 W que dicimos nós. Sí, sí. Que é o que lle vai dar ese pan, con naturalidade, ten que salir para arriba. Evidentemente. Máis fariña, Carlos. Agora temos a mezcla toda feita. Sí. Sabes que pesamos para que vaya compensado. E que vaya todo milímetro. Exactamente. Esta sigue sendo a mesma fariña que acabas de botar. Ahora terminamos, fixos a mezcla. Vale. Ahora collemos, botamos o sal, Ben. damos auga e empezamos a amasar. Pois veña, Lume. Vamos
Vamos, que se nos retrasa o traballo, Carlos. Despois vas me botar a min a culpa. Isto sería o sal. Esta, cantos kilos de fariña temos aquí dentro? Aquí temos 49 kilos. E de sal? E de sal botámoslle 425 gramos. Vale. O pan de cea, sabes que é baixo en sal. Sí. Entón, pois, para que a xente non lle queime o estómago, nin lle crea esas acidedes que crea normalmente un pan industrial. Claro, perfecto. Deso vamos a falar dentro un pouco. Unha vez que amasemos vamos a tocar ese tema. Agora botamos auga. Moi ben. Dicir que tamén a auga implica un pouco no pan, posto que estamos na vertiente sur da Martiñá, e prácticamente as augas son virxes. Claro. Entón, son augas naturales, augas, hoxe en día podemos dicir que casi que puras ao 100%, posto que a analítica que fixemos en sanidade daba o 90,9% de pureza, ou seja que Que é perfecto. está pa punto de... Que poucos o poden dicir, Carlos? Exactamente. Pouquiños. De feito, na maioría dos casos, utilizan augas potables, Exacto, de traídas ou de traída, e que veñen pois, cargadas de todo, non? De cloros e de máis historias. Aquí marcamos o que é Os litros. os litros de auga. Cantos tens que meterlle? Vamos a meter 34 litros de auga, posiblemente nos faga falta algún máis. Ajá. Aquí temos únicamente que temos un enfriador, Ben. porque co temperatura que temos o ambiente, se lle metemos agua quente, Queimamos, matamos a masa madre. Imos acelerar máis aínda o que é o proceso de fermentación. Ok. Entón está controlado coa temperatura aquí. Aí vamos con a auga. A que temperatura estás metendo a auga, Carlos? Tu ves que ahora empezamos a que a temperatura ambiente que teñen as tuberías está en 29 grados. 29 grados. Como agora vamos baixar sobre 10, 11 grados máis ou menos. Vale, porque a masa precisamos ter a que temperatura para que fermente ben? A masa para que fermente ben ten que ter unha temperatura ambiente, tanta masa como ambiente do forno, sobre 26-27 grados. Para que non morra o fermento. E ao mesmo tempo vai a unha fermentación lenta, pero que non aceleremos moito. Porque, Carlos, hai algo que a xente non sabe, é que a masa nai non deixa de ser un ser vivo, que está traballando. Entón, se nós a temos moi baixa de temperatura, non desperta, porque está adormecida, e se temos moi subida de temperatura a auga, o que facemos é matar ese ser vivo. Exactamente. Entón, necesitamos agora que desperte. Que vaya lentamente, pero que vaya despertando, que nos vaya, digamos, introducir esa fermentación na masa que vamos a amasar, está claro, para que sea correcto a... Que bo. Que bo, que bo, que bo. E que fariña utilizas para facer a masa madre? A mesma fariña, a mesma composición que se utiliza coa masa que se vai amasar. Ajá, ti reservas xa un anaquiño dos outros amasados? Normalmente reservamos da segunda fornada do día anterior para a primeira fornada do día seguinte. E iso xa fai revivar outra vez a masa? Vai-se renovando e xa queda só. Agora procedemos ao amasado. Aí vai, amasando. Vamos dar un primeiro amasado lento, de uns 7-8 minutos, e despois pasamos xa ao amasado para que nos faga a mezcla sin que nos queime a fariña. Vai mezclando lentamente e despois pasamos xa ao amasado general. Pois mira, Carlos, a miña visita de hoxe aquí, aparte de ver como se procesa esta auténtica maravilla, é que nós temos que defender a nosa materia prima, temos que defender a nosa calidade, que ao fin e ao cabo, isto é patrimonio que debemos conservar para que perdure durante todo o tempo. Non nos podemos olvidar que o primeiro pan que se fixo aquí en Cea data do século XIII, non? Efectivamente. Entonces, claro, por que perdura? Porque hai unha tradición, hai unha maneira de facelo. Porque hoxe estamos aquí en Cea, pero hai pan galego moi bo. Moi bo, moi bo. Moi bo en todos os lados. En Galicia podemos presumir de ter bo pan, eso por suposto. O mellor do mundo. Vamos a presumir con ganas. Bueno, dicía o Miguel da Cuadra Salcedo que ese correu o mundo. E dice que ele se encontraba solo nunha isla deserta, un queixo, e pan de Cea, que non lle facía falta máis nada. Porque el pan é o mellor del mundo, e el conoce o mundo. En un estudio que se fixera, xa me parece que foi no ano 92 ou 93, a Universidade de Harvard recomenda o pan de Cea para diabetes e para o estrés.
O sea que É saúde, Carlos. Exactamente. É dicir, estamos tratando fariñas completamente naturais, 100% teñen que ser. teñen que ser 100% naturais. Exactamente. E aparte desas fariñas nos leva unha masa madre, auga e sal. Esa, ya acabou. Se acabou. É que non ten que levar nada máis. Ni máis ni E con menos. boa materia prima conservamos o pan durante máis tempo. É pan, É pan. é pan de verdade, non é aire, non é auga, non é fermento que hincha e depois de, cando vas meter na boca mete na desaparece. boca, entonces sabes que estás comendo, sabe o trigo, Esto. e masticas porque tens que morder, porque senón non se evapora como as hostias que che dá o cura cando vas con lugar, como Está pasa claro. co arbagués. Canto tempo nos leva de amasado? Pois ahora mismo faltanlle 10 minutos. 10 minutiños de amasado. Exactamente. E despois canto llevamos a dar de repousado para que fermente? Pois e coa temperatura ambiente que temos, e unha cousa e outra, andaremos sobre os 50, entre 45 e 55 minutos. máis ou menos. Vale. Cantas veces vamos a deixar fermentar o pan? Unha ou dúas? O pan en fermentación no que é na artesa unha vez Unha sola. vez sola. Logo despois xa temos os que é os reamasados á mão, Ben. e entonces ese tamén é un proceso que está marcado no pliego de condicións, Sí. que son 3 reamasados, pero 2 son o mínimo que se hai que dar. E dáselle os 3 reamasados un reposo entre reamasado e reamasado que nós chamamos tendas, e dáselle de uns 10-15 minutos. Na primeira tenda ponse o cierre da polla hacia arriba, e na segunda invírtese, ou na terceira, a tenda da traseira, invírtese e ponse co cierre hacia abaixo. Claro. E logo despois xa se empeza o forneado, polla a polla, dáselle o corte transversal, formas o que é a polla, e vai ao forno, pero polla a polla. E logo despois o fornado xa ten outra técnica tamén, porque Sí, sí. xa sabes que unha vez está no forno, cando hai que poñelo en posición horizontal ou ponse en posición vertical, xa para que quede xa en cocción tamén. Isto é o que temos que defender, calidade, o sea, materia prima, a calidade e a saúde, que é o que temos que defendernos. E como ben ves, a única máquina que temos en CEA é a amasadora, non nos permite outra. Nin hai pesadora, nin hai formadora, nin hai cámara de fermentación, nada de nada. Bueno, Carlos, que vamos facer? Ahora vamos bascular o que é a masa que acabamos de facer Sí. na artesa para aquí. Este é outro elemento que non pode faltar. Exactamente. Bueno, Unha boa artesa. hai unha normativa Sí. en sanidade que aos pan de CEA, tantas estanterías como o obrador, permítenos utilizar as Artesa. artesas. Mira. Mira a liga que ten, Carlos. Mira, ben ves como vai, penso que perfecta. Botamos unha pouca fariña para que non se nos pegue A masa. Exactamente. Facemos isto. Pois tes a paciencia para enseñarme? Teño, mira, colles Sí. a masa sin medo. Sí, no, xa sabes que medo non teño ningún. Pásase para aquí. Dobleces, non? Vas tirando. Exacto. Agora facémoslo deste lado, máis ou menos. Isto ten que ser natural. Agora Colles. exactamente para aí. Sí? E faz o mismo das outras esquinas. As outras dos outros lados. Moi ben. Entón, veste pa aquí con ela. Non é? Exacto. Sí? E aquí facemos o mesmo xeito. Isto chámase dobleces, Certo. certo? Isto chamase empaquetar a masa. Cantas voltas lle das aquí? Xa estamos. Xa está así? Exacto. Agora botamos unha pouca fariña Mira, é por arriba e agora isto é facemos como unha bola a cruz máxica. para renegar as medidas. É obligatorio, eso é necesario. Para que non se nos perda a masa. Exactamente. Para que non se nos perda. Bueno, isto ahora vai repousar. Esta Tapamos. ahora tapamos, feixamos a tapa. Vamos a tapar a artesa. Ten cuidadiño. Sí? Sí, Baixo? sí, baixa. Perfecto. Canto tempo vai repousar, Carlos? De 30 a 40 minutos aproximadamente. Vale, A perfecto. temperatura que temos, como vai a masa, penso que por aí debe andar. Sí? Duplicarán os volumen. Sí, chega arriba de todo. Chega arriba de todo, pois xa está, festa rachada. Pois vamos a deixar repousar. Eu chamome Rosa e isto é Forno do Carlos. Eu chamome Isaura e este é Pan de Cea. Eu son José Antonio, fillo de Carlos, e van mirar se quentamos o forno.
Bueno, pois a masa agora témola fermentada, entonces Xa está lista, Carlos. está lista. Vamos a Mira, empezar, para tú que sabes que o meniño está pequeno, la ben, como exactamente. medrou. Bueno, vamos a explicarlle á cámara que é estalar, non? Perfecto. Porque estalar, según me explicabas a min, bueno, ti e máis a túa muller, que cando apretamos a masa e como está gasificada agora, que fermentou ben, o que son esas burbuñillas aí fan Eso, como plof, os golobiños que van explotando. Plof, Exacto. plof. Que son, despois van nos dar os ollos o alveolado do ese. alveolado da miga do pan. Fabuloso. Pois nada, ala, que vamos a facer? Pois agora vou picar en partes para que elas xa formen a peza en porción que lle correspende. Ou unha peza de kilo é 100, kilo 200 e os moletes de 500, 600 gramos. Ajá. En cocción, despois de cocción. E como lle chamamos a técnica nova que vamos a facer? As tendas. Tender. Vamos a tender. Entón, Eso. cortamos e tendemos. E tendemos. Por veña, a por elo. Xa está máis ou menos, xa está controlada, non? Sí. O couso. Bueno, a veces Hai que pesar, pero bueno, aí vai andar. hai que pesar. Bueno, dicirche unha cousa, pésanse porque ahora como van pas lineales de tanto en fruterías como tiendas de delicatessen como áreas comerciales, entonces sabes que se exixe Un marxe, peso, sen un exacto. error pequeniño, non? Exacto, senón non hai diferencia de 100 gramos en peza, sin se pesar, senón as pesa. A que sabe, sabe. O sea que vai casi... Por que o facemos así? Para non perder o alveolado, o gas? Pregunto, a maneira esa de envolvela. Téndese sempre no sentido das agullas do reloxo. Vale, pero o motivo? O motivo é para que acabar de consistir a masa que vaya centrándose, Sí. para despois facer tanto pollas como moletes. Nos chamamos Ajá. de chofar. Chafar. Eschofar, Eschofar. sí, que é o esponxado que falamos antes. Claro. Bueno, eu síntome así un pouco inútil, podo facer algo? Ensinadesme Podes tender, podes Veña. tender. Tender as agullas do reloj. Sempre no mesmo sentido. Vale, e de adiante para atrás. Mansardamos o mandil. No, no, aquí a min dame igual. No sentido das agullas, non? Ahora temos que taparlo porque está igual con niño pequeno. Hai que manter os As centímetros. corrientes de aire, todo o que poda ser, influye despois na corteza. Carlos, aí vai o meu. Perfecto. Ímolo marcar a ver se é mellor o coso. Non sei eu. Canta cantidad de pan non sale daqui, Carlos? Pois de aquí, se non me engaño, debían salir sobre 31 e 32 pezas a 40 moletes, máis un fermento que se saca para mañá. Bueno, temos tendido, non? Agora temos tendido, Ben, e agora que temos que facer? agora vamos lle dar o repouso a dormir o neno. De dormir o neno? Exactamente. Canto tempo? Daremoslle hoxe, como temos a temperatura ambiente bastante alta, imoslle dar non os 15 minutos, imoslle dar 10 minutos. 10 por temperatura. Exactamente. Sí? Entonces tapamos o rapaz. Tapamos o rapaz para que non se enfríe. Tapamos o rapaz e que repouse eses 10 minutiños. E despois que vamos a facer? E despois damoslle a segunda tenda e despois a tenda da terceira. Paso a paso. 10 minutos, que durma. E agora vamos ca tenda Da terceira. tenda da traseira. Collemos unha pouca fariña Sí. para que non nos pegue na saba. Vale, e nos vamos lle deixando aquí as pezas. Exacto. Vale, e levamos para as outras, as que se van, Exacto. as que se van facendo. Ben, feito. Terlle que botar fariña. Ah, aquí temos que botar fariña no fondo. Ok, e isto volve para aquí. Exacto. Que quede así situada, co cierre ben colocadiño por baixo. Co cierre para baixo. Exacto. Feito, É o feito. sentido inverso do anterior. Ok. Perfecto, pois vou pousando aquí. Deixamos aquí un chisco de fariña no fondo e esta conmigo. E que quede o cierre para baixo. Pero tens que oller a fila destas todas Ah, aquí. vale, facemos aquí de por fila en orden. fila. A sus órdenes. Se non cabréasenos. Home, normal, como motivo. Se o facemos mal, polo menos eu.
Bueno, xa estamos metendo pan para dentro, non, Bueno, Carlos? como ves, xa pasou o tempo de dormir o neno da tenda da traseira, Sí. e isto hai que... Hai que metelo xa, hai se non metelo, pasas. senón xa sabes o que pasa. Vale. Vai ben estufadiño, como ves, mira, se aprecias aí o que vai ser o alveolalo, Sí. xa, diri, e aí, agora o que está facendo a jefa, facendo O que é corte. a forma da polla, Sí. e fai o corte que digo que é a firma do artesano. O corda ten que ser vertical, horizontal ou é independente? No, igual? ten que ser así, transversal o que é dividindo a peza Sí. en dúas partes iguales e asamblándoas ao mesmo tempo. Que bo. O sea, todo ten o seu truco. E todo ten o seu truco. Bueno, non falamos da importancia do forno. Bueno, iso é primordial, xa Se non característica temos, da zona. claro, se non é temos que un se forno cunhas de pedra dimensións aceitadas, está proporcional o que é, como ves, a bóveda media laranxa esférica, está en proporción do diámetro do forno. ten que ter un bo tiro, Ten que ter un botiro ten que ter un bo mechero. un bo infernillo onde vai a leña, Ajá. que a llama xire en 360 grados, Sí, para que espera, quente o eu voume forno, mover un pouquiño. para que quente o forno igual en toda a súa extensión. E agora, como ves, xa está o pan para andar con il, que Sí, temos porque que xa facer. colleu. Xa colleu un pouco de corteza, de consistencia, podemos andar con il, incidimos no corte que lle dá a panadeira ou panadeiro. Porque que lle faz? Incides, márcalo un pouquiño para que se faga máis o Non corte. o marco, simplemente como está no sitio xusto, non ves, solo Sí. e xa abre solo. E despois aquí vamos deixar 2 horiñas. Agora deixámosle aquí 2 horas. E non me falta un detalle que teño que darlle agora, que hai non? que volver a incidir. Hai que volver a incidir. Incidir na fenda que se lle digo ao Sí. principio, na que incidimos cando colocamos en posición de cocción, para que non se nos cerra a fenda e siga expendindo os gases ao exterior. Ah. Vale, sabe? Cousa que facemos agora. Coa pá, sin calcala, simplemente Presionades un pouquiño, non? presionando de lateral Sí. para que non se cerre o que é a fenda, senón ao contrario, que siga estendendo, non ves? Sí, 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 Non sí, cerrando, simplemente así Que siga. para sin calcarlle así nunca, así cerraríase no súa fonda. Eu penso que che se pode dar un sobresaliente como aprendiz. Como aprendiz. Botaches ben a mão. Bueno, e xa chamarme aprendiz xa é moito, Cuidado, xa hai que ter valor. Bueno, 2 horas logo. Exactamente. Pois 2 horas, vamos a mirar aquí, así visamos. 2 horas que coza, vixiamos de vez en cando, deixámonos. Hai que mirar a ver que se van collendo o colorciño ou se nos pasa, eu penso que non. Vale. A temperatura que ten o forno penso que é ideal. Xa ves que está collendo boa consistencia, Sí, ó. está empezando o colorciño, o sea que vai lento, pero... Pois mira, sin, ahora- sin prisas, pero sin calma. Ahora vamos a deixar descansar, porque mira como estás do calor de tal. Pero eso sí, a volta eu non vou ter paciencia. Non hai problema ningún, Eu xe estamos aquí para probarlo. Vamos a meter Se non un non poquito. sabemos o resultado. Eu queimarei o ceo, Igual nos ensañan, o ceo do paladar. Bueno, a eso sarna tamén con pode gusto ser. non pica. No, bueno. Deixar enfriar un pouco e despois xa está. Bueno, por despois vémonos. A que acordo. a cocer. Moi ben. Bueno, Carlos, que? Vamos ver como está o tema. A ver, eu penso que se non están, deben andar aí. Sí? Así que vamos a Pois vamos a comprobar. Vamos a ver. Vai nos facer falta luz, non? Home, por suposto. Bueno, isto xa é... Cuidado, Xa máis ou menos xa a cousa penso que pinta. Este xa ten color. Este xa... Vamos a ver. Si non están, Sí, como sabemos? Polo... Este é igual con diapasón dos músicos. Sí? Se isto nos toca a sano, é que está. Se toca a fofo, é que ainda non está cocido. Ajá, que bo. O que comentábamos antes, Sí. cando nos espiña ben, dixemos, bueno, a fornada che boa, que mira que ben espiña. Basta queimar, Carlos, non? E igual, Hoxe tes máis pesa un cocidas. pouco, pero máis ou menos. Entón, poñémoslo aquí, así non Sí. nos queimamos. Isto é o que Estes diste son- cando espiña. Exactamente. Que- E cando díase, dixemos, a fornada che boa, que o pan espiñou ben. Claro, porque ten a forma da espiña do peixe. Exactamente, entón sei que estendeu o que digamos a humedade fora, expandeu na posterior, Sí. quedounos o que é o alveolado ben feito, ben uniforme, vai nos quedar, xa sin abrirlo, xa o vemos, Claro. vai nos quedar como ten que quedar. Fabuloso. Forte e ao mesmo tempo con un alveolado regular moi abundante. Vale, e como sabemos que está por dentro así ben? Polo sonido? Pois por o sonido, viste? Sona ben o pandeiro. Exactamente, é igual con pandeiro, un día persoa dos músicos, dache a nota e xeste vale.
Bueno, pois, Carlos, eu tan só che teño que dar millóns de gracias. No, unha millón de gracias a nós a vos por acompañarnos e divulgar a zona e a fama do pan de cea para que se manteña. Eso é. Pois entón, con esta maravilla e con Carlos, vámonos a despedir hoxe. Mira, Carlos, vamos a mirar aí, así despedímonos todos. Insisto, volvo a dar as gracias. Señores, mercade pan. Pan, non outra cousa. Exactamente, Certo. pan que sea feito como Dios manda, pan. Efectivamente. Entón, por saúde e por consumo de proximidade, pan. Efectivamente, o pan como debe ser. Eso é. Ata a próxima.